María, creo que vamos con outra aventura. Imos con unha aventura infantil juvenil. Uh -huh. Vamos a poñer. Bueno, o autor é eh, Anxo Fariña, ten unha serie moi coñecida que é o dos megatoxos. E neste caso, bueno, unha aventura así solta que se titula Os ecos do lume. Eh, a protagonista é unha rapaza de 12 anos que se chama Noa. E é a única que lle interesa é internet e o que pensen dela os seus compañeiros. Bueno, eso é algo moi Pe, normal. sí, Neste... sobre todo, é unha rapaza de 12 ese, anos, pois, pues, pues, bueno, pois pues, a cuestión é que nun incendio, o seu irmán pequeno, Antón, eh, desaparece nunha mamua. Eh, esa mamua resulta ser a entrada a un inframundo, digamos, eh, os in introterrestres, Uh -huh. Donde hai ali, seres especiais Claro, ali Ali realmente, cando ela entra Para rescatar o seu irmán Normalmente, estos bichos raros Sería o que nos chamaríamos monstruos Non, nese caso A monstruo é ela Para Qué os demais, Non Porque é que diferente, <laughs> efectivamente eh, Pero bueno, ela pouco a pouco vai descubrindo eh, Pois todo o dano que os humanos, porque antes había unha conexión entre os humanos e os que vivían debaixo da terra a través das raíces das árboles, non? Eh, digamos que traballaban conxuntamente pois, para salvar o planeta. E agora, pois estes da baixo, ven que os humanos o que facemos é todo o contrario. Cortar entón, árboles. queren intentar solucionar. Pero, bueno, eso vai axudar a Noa moito a, a mentalizarse e a, e a sacar É de que, é, que... é, unha historia co, co mensaxe. Sí, bueno, para, una que, mensaxe. para que aprendamos tamén a, pues, cuidar o medio ambiente que é o que nos dá da moitas das cousas que necesitamos non que e é o que y les digo de... da baixo é está delo explotando está delo estropeando Acabando non, non el, pues... está desacabando co planeta e uh -huh. con todos os, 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 recursos bueno pues é eh, tamén unha, unha mensaxe que eso a través que, dunha que que incidir, historia, claro. si, sí, sí, a través sí. dunha dunha bonita historia e dunha e dunha historia de de aventura. Uh -huh. Eh de de Xerais, da colección Merlín, que sempre é moi cuidada, eh, e aparece algunha que outra ilustración. Sí, porque bueno, o autor é é o que escribe o texto, pero tamén ilustrador, si, sí, E as ilustracións uh -huh. tamén son son del. Sí. Bueno, pues vamos a, a recomendálo, como Non os ecos do lume de Anxo Fariña. Eh, hum, xa me mira María porque non quero decir para que é eh, claro que non o vamos a decir eh, pode lerlo aquel que teñen que, in que danzas e sobre todo para que os máis pequenos sepan cuidar o, o entorno o mundo <laughs>